O Concello de Portas está a levar a cabo un proxecto de aforro enerxético para renovar todo o alumeado público da vila. Esta medida fará que se sustitúan as luces halóxenas por LED. Bueno, empezamos un proxecto de aforro enerxético. Estamos asuntados a un plan do IDAE para renovar a todo o Concello as luminarias, gran parte delas. Xa empezamos, ainda non veu aprobado o proxecto general, pero hemos empezado na parroquia de Lantaño. O proxecto do Concello está dividido en 3 fases. A primeira xa está rematada e nela cambiáronse 30 luminarias na estrada de Vilanoviña. A segunda comenzará para a semana na zona de Fontela e a terceira terá lugar a partir de maio en Vilavedra. No caso de que se aprobe a axuda do IDAE, cambiaríase tamén a iluminación de todas as estradas xerais. E agora temos unha segunda fase que vamos a empezar para a semana, que sae hacia o interior, ao lugar de Fontela, que vamos a cambiar outras 35 luminarias. Despois temos outro proxecto para a zona de Vilavedra, que serían cambiar outras 140 luminarias, Vilavedra Sajove, sí, aparte do IDAE, que o IDAE sería todo o cambio de carretera general de aquí desde Portas hasta Romai, toda a carretera que vian de Romai hasta Goulla, e todo de Vilanoviña hasta aquí, hasta Caldas. O proxecto de aforro enerxético non é o único que está realizando o Concello de Portas. Entre outras accións encóntrase a da renovación dos sumidoiros. Agora mesmo estamos facendo obras de alcantarillado en varias parroquias. Estamos facendo en Romai, no lugar de Romai, aquí en Outeiro en Portas, aquí na Rapeira. Vamos facer tamén en Outeiriño, en Briallos. Bueno, temos unhas cuantas. A inversión que se fará para o cambio do alumeado é de 300.000 euros e, polo de agora, os veciños móstranse contentos cas reformas realizadas.